Desperto cada día pensando en cumprir os meus soños. Desperto e sei que non podo pensar de outra maneira. Prepárame para traballar duro, porque sei que sen esforzo non hai recompensa. E se o meu esforzo lle sumas o traballo en equipo, a recompensa é maior. Ademais, sabedes un segredo? A nosa terra ten algo máxico, algo que me axuda no camiño para alcanzar os meus soños. Faros que me guían, praias que me empuxan, monumentos que me fan sentir segura, elementos que me dan enerxía, momentos e paisaxes increíbles que ninguén coñece. temos algo diferente. A coraxe galega. Somos Galicia. Somos Galicia.
Somos Galicia.
Saludos, señoras e señores, a todos. Estamos en directo desde o pabellón Sampaio de Tui. Temos un minuto de silencio na honra de Juan de Dios Román. Moi boas tardes, señoras e señores, benvidos a esta retransmisión en directo. Saúdos a todos dende o pabellón de Tui Sampaio. Aquí estamos en directo con todos vostedes para retransmitir este encontro, emocionante encontro de balonmán femenino da primeira autonómica da Liga Regular. Temos con nós al lado para acompañarnos nestos comentarios a dous Pablos. A nada máis e nada menos que Pablo Blanco e a Pablo Gándara. Pablo Blanco, benvido, boas tardes. Boas tardes, encantado de estar aquí para comentar este partido que aparenta ser un partido emocionante, un partido casi decisivo no transcurso da competición e a disfrutalo tamén desde aquí. Pois tamén Pablo Gándara, boas tardes, Pablo. Boas tardes, Carlos. Como estamos? A ver, preparado para ver este encontro emocionante? Pois sí, ademais os dous equipos se xogan seguir invictos na competición e parece ser un partido bastante intenso e emocionante. Bueno, tiñamos as imaxes que veían vostedes, esa homenaxe, pequeno homenaxe a Juan de Dios Román, que, bueno, pois ganou o reconocimiento unánime ao longo dunha larga e brillante carreira como entrenador, directivo e profesor. Esa pequena homenaxe que se lle facía neste polideportivo, neste centro de Sampaio de Tui, donde vamos a ofrecerlles, repito, este emocionante encontro. Vemos xa que as árbitros do partido están saudando os equipos e vamos a ver, Pablo, contanos un poquinho árbitros, nombres. Temos a Elena, unha árbitra experimentada nesta categoría e noutras categorías, e Cati, unha árbitra máis nova, e veremos se fan un bo papel hoxe. Efectivamente, temos tamén na mesa a Ana Rodríguez e a Sergio Murillo. Bueno, pois todo preparado para que dé comienzo este emocionante encontro de balonmán que van a seguir vostedes gracias a Federación Galega de Balonmán, que nos saudamos dende aquí a toda a xente do balonmán. Vamos a comenzar, Pablo, o saque central. Sí, saca balón o Balonmán Cañiza, que porá en marcha este interesante encontro. Vemos que o Balonmán Tui parte cunha defensa 6-0, un sistema habitual nesta categoría e nos dous equipos. Esperamos unha defensa 6-0 e un ritmo alto de partido. Creo que os dous equipos caracterízanse por un xogo basado na defensa e nas transicións rápidas, beneficiándose desos erros do contrario e das recuperacións. Promete ser un partido con moito ritmo. Como ves, Pablo? Pois sí, xa dá comenzo agora o partido. Ambos equipos que veñen pois a intentar sacar os 2 puntos. Temos no central do Balonmán Cañiza a unha xogadora novísima con 16 anos, Alba Afonso, que xoga ese falso cruce. Moito ritmo, comeza o Balonmán Cañiza apretando ese ataque, ese balón extremo para Bego, tiro para el lanzamento que entra na portería, primeiro gol para o Balonmán Cañiza. Moi ben movido por parte agora do ataque de Cañiza, que empeza moi forte, a verdade. O Cañiza que aspira a impor o seu ritmo, un ritmo que ata o de agora ha sido imposible de contrarrestar polo resto de equipos. Recordemos que o Cañiza leva máis dun ano invicto. Veremos se o Tui é capaz de competir este partido e plantarlle cara. Vamos a ver, porque evidentemente empezó con moito ritmo o partido. Un novo tiro a porta, pero salir agora contraataque agora do club da Cañiza, que ven moi forte. Lucía, que se caracteriza por ese ritmo alto, ese puñal no lateral dereito, que intentou colarse entre un e dous. Parece que recibiu falta. Balón para o Cañiza.
encontro entre o Club Deportivo Tui e o Club Balonmán de Cañizas. A falta, coméntanos esa falta, Pablo. Unha feita así un pouco agresiva, pero que se queda nunha falta nos 12 metros. Ataca Alba dentro. Novo tiro, novo gol. E ademais sanción de 2 minutos por golpe na cara, indica a árbitra Irena. Moi boa acción por parte de Parece mentira que esta rapaza teña só 16 anos, que o ano pasado competía na categoría cadete. Habemos aquí aportando no primeiro equipo do Balonmán Cañiza e aportando calidade, minutos de calidade con esta entrada que pon o 2-0, ventaxa numérica no campo para o Balonmán Cañiza. Sí. Cando ven contraataque ahora mismo do Balonmán Cañiza e se lle escapou a pelota. Sí. Bueno, pues realmente impresionante como cortou a xogada, pero evitou ese COVID, ese gol en contra, esa xogada rápida e o saque, que había unha confusión, pero é para o Club Balonmán Tui. A xogadora cañicense perdeu o control do balón, pensou que había recibido falta, pero as árbitras decretaron que a falta, a infracción había sido por parte do ataque. Balón para o Balonmán Tui. Unha cousa que estamos a ver que non falamos é o duelo nas porterías. Temos dúas grandes porteiras na pista agora mesmo. Pamela aportando esa experiencia e Noé no Balonmán Tui que ten moita calidade tamén baixo os paus. Rápidamente, de novo un ataque. Aí está, balón pasou rozando o larguero, pero non hai Pito pisando non a hai árbitra. gol. Pisou a área e non pode, por lo tanto, a xogada válida. Enma, o extremo esquerdo do Balonmán Cañiza, unha xogadora físicamente moi potente que pisou o área antes de lanzar, e as árbitras decretaron saque de portería para o Balonmán Tui, que ha empezado por detrás, pero parece que vai plantar cara neste partido. Tiene ese balón filtrado que perde o balón, non hai falta. Sara Carrillo contraataque, xoga dereita para Lucía. Lucía salta, lanzamento de Lucía que non falla, demostrando a súa calidade como un puñal nese lateral dereito. Vemos que o Club Balonmán da Cañizas a Plaza está moi rápido, moi incisivo, con moita forza e facendo unha boa contra o Balonmán Tui. Pablo, que pasa? Sí, pois o Cañizas con seu xogo de rapidez, de subida contraataque. Sen embargo, Tui ten un xogo un pouco máis calmado de marcar xogadas que de momento falle ir por detrás no marcador. Vemos esa acción colectiva do Balonmán Tui que buscaba un cruce para intentar buscar espazos na férrea defensa do Balonmán Cañiza, que está a impor a súa lei, a ese ritmo industrial co que gaña os partidos. Vemos ese 1 contra 1 de Andrea que consigue un 7 metros. Unha defensa interior na axuda, a segunda oportunidade para marcar do Balonmán Tui. Vemos que va a lanzar Marta Rodríguez e diante ten a unha grandísima porteira como é Pamela. Ese lanzamento picado, non precisa de potencia para anotar, moita seguridade por parte desta xogadora. Pongo 3-2. Efectivamente, vamos con pouca ventaxa. Está recortando un poquinho o Club Balonmán Tui. Pablo. Agora vemos a recuperación de Marta, que sube contraataque para a súa compañera Andrea Iglesias. E moi boa acción individual que acaba en gol e sanción de 2 minutos. Outra vez Andrea facendo moito dano, esta vez nunha transición na que consigue superar a súa defensora, que se queda agarrada. Sanción agora para o Balonmán Cañiza. Decíamos que iba a empezar o partido con moito ritmo, e vemos que é así. Non dan parado, temos un ritmo frenético. 3-3 no marcador. Continúa ahora o ataque do Club Balonmán Cañiza. Entra a xogadora polo centro, pero a boa defensa do Club de Tui realmente impresionante. Vemos que nesta situación de superioridade o Balonmán Tui opta por unha defensa mixta, anulando a central do Balonmán Cañiza, a xovencísima Alba Afonso, que se acerca á liña para sacar e poder participar no xogo ofensivo do seu equipo. Pois xoga con unha xogadora menos o Balonmán Cañiza, esa finta de brazo de Begoña que non consigue superar.
Katy, árbitra que considera que a defensora fixo unha defensa antirreglamentaria e castiga con unha nova exclusión, e as árbitras que parecen dispostas a non permitir excesos nas defensas. Mirámoslas moi serias, moi cortando todo o xogo duro e facendo que se mida moito as forzas antes de facer unha entrada dura. Palo, penetración de Alba Afonso que cae na madeira, pero 7 metros marcadas polas colexiadas. Por lo de agora, tanto Alba Afonso como Andrea no Balomantui parece que están monopolizando as accións ofensivas dos seus equipos. Alba que despois a transformar os 7 metros que acaba de provocar. Vemos si non é capaz de deterno, pero non podía xustalo máis. Ese balón que se cola despois de tocar no pau, pon en ventaxa de novo a Balomán Cañiza. Sí. Efectivamente, levamos bueno, pues aproximadamente 6 minutos de xogo. Bueno, pues estamos 4-3, favorable ao Cañiza. Vamos a ver como o Balomán Tui recupera esa desventaxa no marcador. Un partido que comezou con un poquito de irregularidades por parte dos dous equipos, con moitas sancións disciplinarias, exclusións que non están permitindo ver un transcurso normal dos ataques posicionais, non de 6 contra 6. Pero veremos cando a situación se normalice, veremos os planteamentos tácticos que dispón os dous equipos. O Balomán Cañiza, que move balón para Sara Carril para Alba, que intenta colarse de novo, recibe falta o Balomán Cañiza, que recupera todos sus efectivos. Está Luciano Campo de novo. Sara Carril, xogadora, máxima goleadora da competición, que consigue superar a súa defensora e con comodidade transformante o que nada pode facer Noé. Sí, perfecta penetración na acción individual da finta ao centro e que consigue convertir un novo tanto para o Balomán Cañiza. O Balomán Tui, que sigue en inferioridade numérica debido a esa última sanción que recibiu. Vemos se plantexa algunha variante de xogo. Polo de agora parece que o Balomán Cañiza ten bastante controlados os ataques posicionais do Balomán Tui, salvo acciones puntuais de Andrea, e veremos se ao longo da primeira parte é capaz de controlar a esta xogadora. Bueno, tenemos ese ritmo frenético no partido que non dá tempo casi aos comentarios. Vamos de xogada en xogada, Pablo. Unha vez máis, Andrea, que xoga aí ese lanzamento que tocou Pamela. Vemos un novo 7 metros que parece que é onde se vai decidir o desenlace do partido en estos primeiros minutos. Pois sí, un 7 metros que forza Sandra no pivote e agora Marta o lanzamento de 7 metros. O balón que entra na portería despois de haberlo tocado Pamela. Tamén é importante que as porteiras comecen a tocar balóns e a sentirse grandes nas porterías, non? Si as dúas son porteiras que poden decidir moito para os seus equipos, se calquera unha se enchufa pode decidir o final do partido. Pamela, que a piques estivo de parar ese lanzamento de 7 metros. O Balomán Cañiza, que se consigue transformar esa acción colectiva na que Lucía de novo penetra na defensa para conseguir transformar con sobriedade ese lanzamento picado. Atención, a ritmo alto, ese lanzamento da número 7 do Balomán Tui, que se esgota por enriba da portería. E o Balomán Cañiza que ponlle ritmo de novo ao partido. Sara Carril, ese 1 contra 1. Detense, paran o xogo, construe agora o equipo da Cañiza. Balón a pivote, sale balón, atención, Sara Carril xoga para o extremo, Enma, e detén a porteira Noé. Moi boa parada de a porteira do Tui, contraataque xa rapidamente, intenta cortar o balón pero non pode, queda agarra. A verdade é que as árbitros deron xa esa falta. Tempo, parece ser tempo morto, efectivamente, solicitado por un dos equipos para parar un pouco este ritmo que é tremendo, Pablo. Jacobo, que parece que quere poner por freo ao desenlace do partido. Creo que este ritmo tal vez favoreza ao Balomán Cañiza, que está acostumado a impor esa pisonadora que está sendo o Balomán Cañiza nestos últimos tempos. Quere corrixir cousas e cambiar un poquito a situación. Pablo, ti que crees que lle está a dicir as súas xogadoras? Pois importante, yo creo que é o repliegue que teñen que facer cara abaixo, porque xa que o Cañiza é un equipo con moita velocidade, sobre todo axustar as pérdidas que poden
facerlle perder bolas, o que decimos, permitir sair ao Cañiza ao contraataque. O Balonmán Cañiza que está a facer moito dano con esas transicións, con esas accións rápidas de Lucía e de Alba, as hermanas Afonso. Está facendo moito dano, e coas accións de Sara Carril, que está conseguindo fixar o impar, facer que varias defensoras se vayan con ela e dar continuidade para que as súas compañeiras se beneficien desa situación. Efectivamente, vamos a ver cómo en esta repetición tenemos ese último gol fenomenal que veíamos do Club Balonmán da Cañiza. Vamos a continuar co xogo en directo porque non nos dá tempo nin a respirar. Vamos ver o que ha preparado Jacobo para o seu equipo Balonmán Tui, con ese extremo que sale da su posición. Atención, ese amago de lanzamento de Andrea. Balón en continuidade para a lateral dereito do Balonmán Tui, que remata en falta Sonia, que ocupa de novo o extremo. Empeza de novo a construir o Balonmán Tui. Esa finta de lanzamento tremenda, pero apareceu a xigante Pamela, que promete ser unha auténtica pesadilla para as súas rivais e favorece esta segunda oleada con Sara Carril, con ese lanzamento lonxano que transforma e pon o 4-7 para o Balonmán Cañiza, que parece que non vai frear. Efectivamente, vemos que o partido non ten paro. Estamos 7-4 favorable ao Club Balonmán da Cañiza. As guerreiras, porque estos sí que son guerreiras, nunca mellor dito, todas estas xogadoras que merecen ese apodo de guerreiras, porque é unha loita constante de unhas e outras. Moi bo robo de Enma, que anticipouse con esa salida. Balón para Lucía, que non ten claro a saída desa xogada, recibe falta. E Alba, que non se conforma con parar ese ataque, e aprietan esa posesión de balón. Balón para Sara Carril, de novo Alba, recorden, 16 anos, comete falta en ataque, e balón para o equipo local. Andrea, que dirixe esa segunda oleada, balón para Marta Rodríguez, xoga con Sonia, que transforma a doble pivote. Nova pérdida de balón, o Balonmán Cañiza que pon calma. E isto é o que non pode permitir o Balonmán Tui, seguir tendo faltas que non son necesarias e permitir o Cañiza seguir aumentando a distancia, que recordamos que agora pode poñerse un +4. Falábamos de que este ritmo rápido tal vez beneficia ao Balonmán Cañiza, e o Balonmán Tui ten que minimizar os erros, non cometer esas pérdidas de balón en transición. Se ten que levar o partido a ataques posicionais, pois igual é o mellor camino para conseguir cousas positivas neste partido. Sara Carril de novo con ese lanzamiento tremendo al pau Lardo, que é imposible para a porteira do Balonmán Tui, que vemos que fixeron un cambio na portería. Saiu, non entrou Lucía, porque non estaba tendo moita sorte na portería. Vamos a ver, non parece, dame a miña impresión de que está un pouco precipitándose nos ataques o Club de Tui, o Club Balonmán Tui. Debía de collelo con un poquinho máis de calma. Que te parece, Pablo? Sí, algo máis de calma, máis cabeza, seguir traballando os ataques e sobre todo reforzar as defensas e os repliegues para conseguir recortar distancias. A mí me parece que o xogo rápido, como nesta ocasión, que recorre e corta un balón e fai un contraataque e consigue un gol. O xogo tan rápido que quere imponer o Club Balonmán Tui non lle está favorecendo moito, me parece a mí. Non, sobre todo con xogadoras tan rápidas e tan boas nesa profundidade defensiva como Lucía, que acaba de mostrar con ese robo de balón. O Balonmán Tui, que ten que cambiar as cousas se non quere que o partido se escape. Efectivamente, quizá estén precipitándose un pouquiño, tenían que estar con un poquinho máis de calma, e vería ben que o entrenador lle fixera saber que non a velocidade sempre é importante, conter un pouco a potencia e a forza e a rapidez que emplea o equipo da Cañiza. Vemos unha nova precipitación do Balonmán Tui con ese lanzamento en apoio de Ana, que perdeuse por fora da portería, pero recordemos que o Balonmán Cañiza é un equipo con xogadoras de moi altísimo nivel. Ainda detrás desa férrea defensa ten unha porteira como Pamela, que somente ela pode gañar partidos incluso. É un rival moi difícil, e recordemos que leva máis dun ano sen ceder un só punto na competición. Efectivamente, un dato importante, tiro, gol, novo gol do Club Balonmán Cañiza Saplas,
a verdade, estamos xa con unha diferencia de máis 6 goles para o Cañiza. Creo que está facéndolle moito dano nestes intres e lle vai vir moi ben a parada, que dentro dun minutiño creo que vamos a facer por mor do coronavirus, non? Sí, vamos ter no minuto 15 agora unha pausa de hidratación para que as xogadoras collan aire, beban, etcétera, e axudar a ese uso da mascarilla. Cando vemos agora o robo do Balonmán Cañiza, que sube contraataque dentro. E Sara Carril demostrando unha vez máis porque é a xogadora que máis goles ha anotado nesta competición, que está desatada hoxe. Sí, perfecta a subida ao contragol do Cañiza, que sigue sumando tantos. Apenas 20 segundos para esa pausa de hidratación e o Balonmán Tui que está en serios problemas para atacar esta defensa do Balonmán Cañiza. Como decimos, lle vai vir moi ben esa parada, esos 2 minutos para recapacitar a unha nova pérdida de balón e ahora contra que sale, pero con calma. Chegamos a esa parada, vamos a ir un momentiño de publicidade e seguimos narrando esta interesante, emocionante primeira parte da primeira parte. Pablo. Ustedes ha parado ese tiempo de 2 minutos. Vamos a ver si retomamos con calma, si el equipo de Tui coge un poquito de calma y comienza la recuperación. Vemos que o Balonmán Tui ha optado por cambiar a súa defensa de 6-0 ao 5-1 con Sonia no avanzado. Vemos cambia as circunstancias do partido e consiguen cambiar esta dinámica. Balón para Bego no extremo dereito. Noticia que Bego falla un lanzamiento con ese ángulo. Balón para o Balonmán Tui. Vamos a ver se ahora collen calma, Pablo. Aí está unha entrada moi boa e unha boa parada tamén da portera do club de Cañiza. Infracción de pasos da hora de Marta Rodríguez, que había conseguido superar a súa defensora, pero utilizou máis pasos dos que podía. Balón para o Balonmán Cañiza. Ahora Carla no campo. Nova infracción de pasos. O Balonmán Tui que sale o contraataque. Sonia que finaliza. El balón ao bolsillo de Pamela, que transforma e recorta a diferencia. Sí, perfecto, pues a subida. Esto ten que seguir así, o Tui ten que seguir correndo e intentar seguir o ritmo ao Balonmán Cañiza. Vamos a las. Seguimos xa no directo, estamos xa con ese novo ataque tras este gol conseguido polo club Balonmán Tui. Pablo. Veremos nos seguintes ataques o Balonmán Cañiza é capaz de leer mellor esta defensa 5-1 que ten diante, pero unha nova pérdida e o Balonmán Tui que quere aproveitalo con esa transición rápida de Andrea que se cuela no área, sufre falta e as árbitras que decretan un novo 7 metros. Veremos quen é a responsable de finalizalo. Estamos vendo un partido totalmente distinto ao do antes. Un Tui que é unha defensa moito máis forte, que quere correr e quere recortar distancias. Efectivamente, a distancia no marcador é moi grande, polo tanto, vamos a ver se ten unha oportunidade agora de novo con esta falta, con este penalti de 7 metros de
reducir esa distancia. Usa Sonia que vai lanzar ese 7 metros e consigue transformar a pesar da actuación de Pamela, que estirou a súa perna esquerda, pero non foi capaz de detelo. E o Balonmán Tui, que está ahora nun momento 12 neste partido e quere aproveitalo. Sí, con un 5-1 que está causando moitos problemas ao ataque do Balonmán Cañiza. Moitos erros, tal vez será un poquito de inseguridade no Balonmán Cañiza, e Sara Carril que vai ao lado débil e se precipita nese lanzamento, moi ben tapado por Noé, que esta vez sí conseguiu deter o lanzamento, e o Balonmán Tui que pon calma. Bueno, pues llevamos un parcial de 2-0, por lo tanto 2 goles que recuperó y ataque e de novo gol. Atención un parcial de 0-3. Lanzamento cruzado de Marta Rodríguez, que non pode deter Pamela, e segue a racha do equipo tudense. Perfecta acción en salto da lateral Marta, que foi con todo e conseguiu localizar ben ese lanzamento. Vemos a Begoña Ibáñez intentando superar nesa cinta de brazo, ben detida por Ana, e o Balonmán Cañiza con dúbidas. Atención Carla, intentando descifrar esa defensa, balón ao lado esquerdo, atención ese lanzamento de Ana, que supera a porteira de Poncing, a unha racha negativa do seu equipo, e veremos como se equilibran as forzas. Rápido contraataque, fallo de novo, perda de balón para o Club Balonmán Tui. Un erro agora de pase de recepción do Balonmán Tui que lle impide recortar distancias. E agora parece que o Balonmán Cañiza, ao que lle interesa poñer calma no encontro, queren construir desde a calma esa posesión. O Balonmán Tui arriscando que esa defensa 5-1, balón ao lado dereito, e aí non se pode ceder terreo. Begoña Ibáñez, que é un seguro no lanzamento, e non vai fallar dous lanzamentos seguidos. Sí, facendo moito dano ao Cañiza polos extremos. O Tui que non, despois de facer boas defensas, non é capaz de cerrar esos ocos. Ese desmarque da pivote hacia a zona de balón, a defensa que o viu a detivo en falta, balón que sigue en posesión do Balonmán Tui, que transforma doble pivote, e Andrea intenta colarse por fora, recibe falta e volta a empezar. Vemos un pouco como máis calmado o equipo da Cañiza, tamén o Balonmán. Gol! Ese pase directo do central a extremo dereito, que recordamos, Paola Iglesias transforma nese tiro picado entre as pernas. Moi ben agora o Balonmán Tui. Ese lanzamento parado por Noé, rechace que o consigue Ana para Carla, e a defensa do Tui que parece que está ya a sentar ben este 5-1, ¿no, Pablo? Sí, un 5-1 que está frenando moito a fluidez do ataque do Balonmán Cañiza. Outro factor importante que veremos ao longo do partido é esa profundidade de banquillo que ten o Balonmán Cañiza. Atención, ese lanzamento, esa trayectoria longa de Lucía Afonso, que tamén está a ser unha auténtica pesadilla para efectivamente, inda que o balón non o recolleu ben o pase, supo reaccionar e facer esa jugada impresionante. Continuamos en directo con todos vostedes dende Tui, dende o pabellón Sampaio, ofrecendo este encontro. Falta esa acción defensiva de Sofía, que ten cara de non haber roto un plato, pero empregase ben duro na defensa. Ese lanzamento de Marta de novo, que se marcha fora da portería. Estáse agora a precipitar un poquinho. Por moi pouquiño, pero se está precipitando quizás. Había empezado moi ben. Creo que sigue faltándolle un poquinho de calma. 14-8. Seguimos neste partido cando van 21 minutos deste primeiro tempo. Vemos que volve Alba, a xovencísima xogadora da Cañiza, volve á pista. A verdade é que fixo minutos de moita calidade, ese un contra un con continuidade hacia o lateral contrario. Sara Carril, que busca o espazo, e moi ben agora nesa acción baixos paus, que detén o lanzamento e quere frear esas acometidas das cañicenses. Sí, a verdade que Noé ten que seguir sacando balóns e aportando cousas positivas para o seu equipo e recortar distancias, cando vemos agora unha nova pérdida do Balonmán Tui. Infracción de pasos agora de Andrea, ese ataque en transición que busca rápido o Balonmán Cañiza, ese lanzamiento de Ana,
que recibe a falta da exterior dereito do Balonmán Tui. Consigue un 7 metros. A colexiada explicáballe por que lle señalou esa falta, porque non entendía moi ben a xogadora do Balonmán Tui. Vemos a Sara Carril nese lanzamento, engana totalmente a Noé e consigue transformar de novo para manter a superioridade do equipo visitante. Pois moitísima seguridade nese lanzamento Sara Carril que non falla. A porteira Noé que venceuse hacia o seu lado esquerdo, facilidade para a xogadora de Camariñas. Vamos o Balonmán Tui que xoga ese xogo de cruces, recibe unha falta excesiva por parte de Olaya E expulsión. se vai 2 minutos ao banquillo. Posibilidade do Tui para con esta exclusión poder seguir recortando distancias e a ver se aproveita estes 2 minutos cunha xogadora máis. Moi importante que o Balonmán Tui sepa aproveitar esta superioridade numérica, porque senón o va a ter moi complicado. Temos unha nova pérdida de balón, ese pase un pouco arriscado, saltándose un posto, que provoca que o balón vaya para o Balonmán Cañiza, que agora lle interesa que pasen os minutos para recuperar esa xogadora excluída. Efectivamente, volve ao ataque o Club Balonmán da Cañiza con eses pases, con un poquinho parece que máis de calma, máis tranquilidade. Novo ataque, falta que reclama o entrenador do Club Balonmán Tui, que eran pasos, pero non creo que foran. Ahora corte impresionante da xogadora do Club Balonmán Tui e parada da portera do Cañiza. Esos son os momentos que tanto lle gustan as porteiras, na que se ven atacadas en un contra un e sacan esa mao para deter ese lanzamento. E vemos un momento de confusión ahora no banquillo local. Manuel Fernández que está a reclamar, non sei, parece que un cambio antirreglamentario. Un mal cambio, non sabemos moi ben que está pasando. O Balonmán Cañiza, recordamos que tiña unha xogadora excluída e parece ser que introduciu tarjeta amarilla, sanción ao segundo, ¿no? Do equipo do entrenador, o segundo entrenador do Club de Balonmán de Tui. Vemos agora as árbitras que están a falar coa mesa para aclarar a situación. Eu creo que as protestas non benefician a ningún dos dous equipos. Xa están as árbitras e as mesas para aclarar a situación e ver o que sucedeu. Sí. E mentras tanto, tempo parado, os entrenadores aproveitan para dar indicacións ás súas xogadoras, as árbitras que siguen aí a falar a ver que sucede ao final con esa acción. Cal é exactamente a acción? Podemos saber máis ou menos cal foi o problema? Unha salida de banquillo que non tiña o xogadora que estaba sancionada. Como foi, Pablo? Dá a sensación de que o Balonmán Cañiza, que tiña que xogar con 6 xogadoras no campo, pode que algunha xogadora haya leído mal os cambios e haya saído cando non tiña que sair. O banquillo do Balonmán Tui parece que está a reclamar esa situación e todo coincide con unha solicitude de tempo morto do Balonmán Cañiza. E veremos como se resolve a situación, que decisión toman as árbitras. Bueno, parece que xa vai a reanudarse o xogo, ainda que están todavía discutindo as árbitros con os entrenadores, en este caso do Club Balonmán Cañiza. Estarán aclarando o que vai a ocurrir. Efectivamente, hai unha sanción de 2 minutos para o Balonmán Cañiza por esa irregularidade nos cambios en a participación das xogadoras no partido. Veremos se está atacando Cañizas, supuestamente tamén é un cambio de posesión, non? Pero vimos dun tempo morto, entón a situación pode ser que a sanción se produxera nunha situación anterior. Quizáis non tenían que haber dado ese tempo morto para o Balonmán Cañiza, pero se é un tempo morto, o que saca é o Balonmán Cañiza. Bueno, vamos a ver se vai a reanudarse ao xogo. E, bueno, hai moi poucas xogadoras vemos da Cañiza no campo. Sí, o Balonmán Cañiza, que tiña unha xogadora excluída, estaba xogando con unha menos, e agora con esta sanción ten que sacar a unha máis. Vemos que agora son 4 e máis a portera na pista. E isto durará aproximadamente 2 minutos a mellor.
Depende do que lle quede a xogadora. Dentro de 2 segundos o Cañiza recuperará unha das xogadoras excluídas e logo si dentro de 2 minutos recuperará a segunda exclusión. De todos os xeitos, como ten o balón en posesión, aí va a intentar ralentizar un pouco con pases para que este tempo que fai falta se recupere rapidamente por parte do Club da Cañiza e podan entrar as súas xogadoras. Exacto, agora vemos que o Balmantui tal vez opte por unha defensa máis profunda debido a esa doble superioridade que ten para intentar precipitar os ataques do Balonmán Cañiza. Claro, pero así lle dá un pouco de tranquilidade e de espacio. Eu creo que ao contrario, ¿no? Debería de haber presionado un pouco máis. Sí, vemos que mantén esa defensa 5-1 con Sonia facendo un grandísimo traballo nese avanzado e o Balonmán Cañiza con esa forza da natureza que Sara Carril intentando superar, xuntando nesta primeira liña xogadoras de perfil moi distinto. Ese lanzamento precipitado agora de Sara Carril que detén a porteira con facilidade e o Balmantui que quere aproveitar naturalmente esta contra e vamos a ver aí de novo a porteira do Club de Cañiza que fai unha tremenda parada. Isto que o fai grande a Pamela que aparece nos momentos en que o equipo máis o necesita e de novo saca unha mão para deter o lanzamento e darlle balón de novo ao seu equipo. Efectivamente, se non fora polo distanciamento no marcador, o partido está resultando moi emocionante e con moito ritmo, Pablo. Sí, con moitísimo ritmo e agora oportunidade perfecta para o Tui para cortar distancias cando vemos que recupera a Cañiza unha das súas xogadoras excluídas. Vemos aí a Sofía que entra no extremo dereito para meterse a doble pivote, xerando ese espacio para Carla que non é capaz de transformar o balón que golpea no pau e permite a Andrea esa transición rápida con esa finta que recibe falta. E as árbitras que paran o xogo, se saque rápido, pero parece que as xogadoras do Balmantui non estaban colocadas reglamentariamente e ten que repetir o saque. E xa recuperou unha xogadora o Club da Cañiza. Vemos que se entrou de novo parada e recupera o balón o Club Balonmán Saeplas Cañiza, que de novo intenta o contraataque, aínda que tivo que frear ese rapidez pola forte e brava loita que o Club Balonmán Tui enfrentou. E a figura de Pamela que multiplícase na portería. E vemos esa transición, esa trayectoria larga de Sara Carril que transforma de novo esta son unha auténtica pesadilla para a defensa amarela e que pon un novo tanto para o seu equipo que parece que le da igual ser unha menos, iguales, le da igual, ela vai o seu. O Balonmán Tui que construye agora Andrea Rodríguez, esa finta débil e esa falta sin balón ao pivote. O Balonmán Tui que reclama algo máis que falta, pero as árbitras que consideran que non é suficiente para nada máis. O Balonmán Tui que construye de novo. Se cruce ese lanzamento exterior que se cuela, lanzamiento en proximidade da xogadora de Tui. Pois Claudia Martínez que transforma Martínez, que ten que coller máis confianza, que se queda consolada con moita calidad. pero enseguida a resposta do Club Balonmán Cañiza con esa xogada rapidísima, ese novo gol de 17-9 no marcador. A que nunca rompe un plato, Sofía, que consigue meter ese gol. Pon terra de por medio neste partido que parece que ten un cor vermello moi marcado. O Balonmán Tui nesa acción que perde de novo balón. Están Unha boa cinta, un bo contraataque, balón, tira rapidamente e consigue dende casi os 9 metros meter ese balón impresionante. Ana Rodríguez que aínda está a pensar por que decidiu tirar e tamén como é que ese balón entrou na portería. O mesmo que está a pensar Sonia que Onde lle pudo haber entrado? Perdón, Noé, na portería que non esperaba un lanzamento desde esa posición que non o viu venir. Atención, ese lanzamento de novo de Marta Rodríguez que se marcha agora pola esquerda da portería e balón no que saca Pamela. Bueno, xa ven vostedes a emoción do balonmán e do balonmán, bo balonmán de moito nivel, o balonmán femenino que temos en Galicia. Impresionante, Pablo. Pois sí, non tivo fortuna
Osasuna agora, Marta, nese lanzamento, un pouco precipitado, pero nada, 2 minutos para o final da primeira parte. Vemos un nuevo 7 metros provocado por Carla Abad, que consigue chegar hasta 6 metros. El balón para a xogadora da terra do encaixe, Sara Carril, que vai intentar transformar. Diante tenga unha gran porteira como é Noé. Veremos, apenas falta minuto e medio. Sara Carril, 2 7 metros, e con unha seguridade tremenda consigue transformar e non ten dúbidas no lanzamento. Efectivamente, ese novo gol que pon o marcador en franca ventaxe para Cañiza. Nova pérdida de balón. Si esta vez por a xogadora que lanzou no extremo dereito pisou a área ao tirar. Por eso sigo insistindo un pouco na precipitación, pero o Club Balonmán Tui intentando todo, con todo esforzo, intentando loitar contra este gran equipo da Cañiza que ten moito potencial. Un bo corte, Pablo. O Balonmán Tui que sempre se caracterizou por loitar ata o final todos os partidos, e hoxe non vai ser menos. Estáse a confundir nas situaciones ofensivas sobre todo, pero está a loitar como as irreductibles de Tui. Vemos que obtén agora a ventaxa numérica con unha exclusión para o Balonmán Cañiza. Entra Iria no centro da defensa, a ver si desta sí que aproveita a superioridade o Balonmán Tui. Sí, vai acabar o primeiro tempo cunha xogadora menos e empezar o segundo tamén cunha xogadora menos, a ver se aproveita esta vez o Balonmán Tui. La defensa profunda de Alba Afonso, que unha vez máis consigue o balón para o seu equipo. Vemos a Ali que recibe o balón e escapase entre as mans. E balón para Noé, con apenas 15 segundos para finalizar esta primeira metade. Balón rápido para o campo contrario. A central do Balonmán Tui, que busca un espazo, consigue transformar con esa penetración para o pau corto. Apenas segundos para o Balonmán Cañiza intentar conseguir algo positivo. Ese balón ao extremo. Pues sí, perfecta esa última penetración da xogadora do Balonmán Tui, que recorta distancias e coa entrada do segundo tempo poderá xogar tamén cunha xogadora máis no campo. Efectivamente, bueno, chegamos a este descanso. Vamos con ese resultado de 10 goles para o equipo local, para o equipo de Tui, coido que 19 para o 15, non miramos moi ben o marcador dende aquí, para o equipo da Cañiza. Vamos a por un pouquiño de publicidade, vamos a pasar a unha máscara de publicidade e volvemos enseguida dende aquí, dende o pabellón de San Paio de Tui, neste emocionante encontro de balonmán femenino.
día pensando en cumprir os meus soños. Esperto e sei que non podo pensar de outra maneira. Prepárame para traballar duro, porque sei que sen esforzo non hai recompensa. E se o meu esforzo lle sumas o traballo en equipo, a recompensa é maior. Ademais, sabedes un segredo? A nosa terra ten algo máxico, algo que me axuda no camiño para alcanzar os meus soños. Faros que me guían. Praias que me empuxan. Monumentos que me fan sentir segura. Elementos que me dan enerxía. Momentos e paisaxes increíbles que ninguén coñece. Temos algo diferente. A coraxe galega. Somos Galicia. Somos Galicia. Bueno, estamos en directo con todos ustedes en este emocionante partido. Vamos a entrevistar a Pablo Rodríguez, presidente do Club Balonmán de Tui. Pablo, hola, nervios este momento. Está sendo un momento complicado emocionalmente. Bueno, o club, o equipo está xogando ben, está facendo o que pode. O equipo da Cañiza é un equipo moi forte. Vemos que está reaccionando moi rápido. Sin embargo, as túas guerreiras están peleando aí, loitando moito. Sí, sabíamos que iba a ser un partido moi difícil, con un equipo prata, podemos decir que era un equipo gañador o ano pasado que non perdeu ni un solo partido. Nos intentamos loitar, é certo que a diferencia ahora mismo está un pouco na portería, a nosa porteira de momento non apareceu no partido, e moitas pérdidas de balón en ataque, moitísimas pérdidas. De feito, o marcador reflexa esa diferencia de 9-10 goles, prácticamente en diferencia de porteira e pérdidas en ataque. En xogo estamos defendendo bastante ben, pero bueno, os contraataques están nos matando e a diferencia un pouquiño está hoxe na portería. Bueno, con todas estas dificultades, Pablo, que hai polo COVID-19, con todos estos problemas, vos estades aquí na loita, estades intentando que o balonmán perviva, perdure, xunto co esforzo da Federación Galega de Balonmán. É difícil manter este ritmo con estas todas problemáticas que se suman ao COVID-19, ¿no? Sí, estamos, la verdad, que desde que comenzou o COVID levamos un parón de 8 meses, os clubes están nos resultando difícil, tanto económicamente como deportivamente, pero bueno, estamos loitando cas armas, temos o apoio incondicional da Federación Galega, que realmente creo que é o deporte que máis apostou desde que saliu o COVID. Creo que é a federación que máis está loitando polos seus clubes. Nós, dentro da nosa humildade, intentamos loitar o máximo posible, axudando aos equipos, loitando día a día. É un ano complicado, pero bueno, os patrocinadores están pasando mal, porque económicamente a hostelería, que é un dos nosos maiores apoios, en Tui está pechada. É un ano difícil, pero bueno, temos o apoio da federación, o apoio de moitos socios, e sobre todo o ánimo e alto dos xogadores que están aí loitando, e o que nos dá vida para seguir loitando no balonmán, claro está. Efectivamente, todas as categorías funcionando, salvo os máis cativos, os máis pequenos, pero que xa son moitos. Cantos xogadores estamos falando do Club Balonmán Tui que ten que manexa? A media do club destes últimos anos, igual que este ano, estamos nuns 115, 120 xogadores, entre senior hasta a base, que é o prebenxamín ou benxamín. E, polo tanto, un esforzo, como ti dices, económico, moi grande, moi difícil, pero que encontrade sempre o apoio da Federación Galega de Balonmán
de Bruno López, que é o presidente, que sempre está aí apoiando, non? Sí, Bruno, Bruno descolga o teléfono a calquer momento, Bruno sempre está aí, Bruno, calquer cousa que nos este pasando, estamos en contacto permanente con él. Nós aquí en Tui tamén temos o apoio incondicional do Axuntamento, que nos está apoiando. É certo que nos cerrou as instalacións, pero non a nós, cerrou as instalacións, porque hubo un brote moi grande de COVID aquí no Concello. Ahora mesmo xa temos as instalacións abertas, volvemos a entrenar, e temos o apoio tamén incondicional do Concello, levámonos moi ben, e sobre todo, bueno, da Federación, que decir, Bruno está aí, Bruno é a cabeza visible, pero bueno, temos o apoio, chames a calquer hora, a calquer membro da Federación, sempre os temos aí, a verdad que sí, están de man para todo. Bueno, pois eu quero decirte a ti, Pablo, que moitas gracias por como nos estás recibindo os encargados de facer esta retransmisión. Todos foron facilidades, encantados de vir a Tui, e nada, desexarte que o resultado millore un pouquiño, e vamos a ver, porque ainda queda media hora, queda moito partido, e estas aloitadoras, estas guerreiras que temos en Galicia son fenomenales todas, hai que felicitalas a todas. Nada, gracias a vos por vir, abrimos as mans para que veñandes cando poidandes, canto antes mellor, a verdad que é un espectáculo. Eu estuve mirando ahora, ollando un poquinho en directo, o vídeo, o directo, a verdad que é algo que parece que non estamos no pabellón no que estamos, é algo que asombra. E bueno, agora toca a segunda parte, a segunda metade, a verdade, que toca loitar, e as nosas guerreiras amarillas, desde logo, que van a salir ao campo a dalo todo. Efectivamente. Bueno, Bruno, moitas gracias. Pablo, moitas gracias. Continuamos, vamos a por un poquinho de publicidad que todavía nos queda, porque esas casas comerciales que apoyan o balonmán ten que salir, e aí están apoyando o balonmán. Gracias, Bruno. Oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, ooh, shut up and dance with me. We were victims of the night, the chemical, physical, kryptonite. Help us to the base and the fading light. Oh, we were bound to get together, bound to get together. She took my arm, I don't know how it happened. We took the floor and she said, oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, ooh, shut up and dance with me. A backless dress and some beat up sneaks. My discotheque, Juliet, teenage dream. I felt it in my chest as she looked at me. I knew we were bound to be together, bound to be together. She took my arm, I don't know how it happened. We took the floor and she said, oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, ooh, shut up and dance with me. Oh, come on, girl. Deep in her eyes, I think I see the future. I realize this is my last chance. Ben, pois xa estamos en directo de novo con todos vostedes dentro do noso pabellón Sampaio de Tui. Temos que enviar desde aquí un saúdo moi cordial ao presidente do Club Balonmán Cañizas Aeplas, a Rubén Fernández, desexándolle, por suposto,
que se recupere canto antes a familia desa tremenda pérdida, pero aquí estamos para animalo e saudalo, é unha mágoa que non puderamos hoxe telo aquí para falar con el, pero un saúdo moi cordial para Rubén, o presidente do Club Balonmán da Cañiza, que estará seguro que disfrutando do encontro que están facendo as súas xogadoras. Pablo. Estará disfrutando, pero tamén te podo decir que nunca está conforme co que ve. Coa atención, ese robo de balón en contraataque de Enma, que finaliza e transforma. Me parece que o guión vai ser o mesmo que a do primeira parte. Pois un gol máis que sube o marcador, 20. Nova perda de balón, pero en falta considerada polas árbitros do encontro. Pablo. Ese balón para Sandra, o pivote, que recibe falta. Perde a defensora, 1-2 seus zapatos. Parón agora no xogo. Fala a xogadora coa árbitra, falando da anterior acción a que robou o balón, según ela, limpiamente, pero as árbitras decretaron falta. Parón agora no xogo, e o Balonmán Tui que ten que evitar precisamente isto que acaba de pasar, non? Esas pérdidas de balón que tanto sufriron na primeira parte, e que ten que cambiar o guión para conseguir algo deste partido. Pablo, que lle dixo o entrenador no descanso do Club Balonmán Tui? Pois sobre todo cambiar a dinámica de xogo, seguir correndo, adaptarse ao xogo que mostra o Cañiza de correr, reducir esas pérdidas de balón que está tendo. Perfecto, vamos e seguimos con a narración do xogo. Pablo. Atención, esa pérdida de balón, moi lista Begoña para capturar ese balón perdido aí no medio da defensa. Unha precipitación agora das visitantes. Moi atenta Andrea para recuperar ese balón. Se mete na área como unha centella e transformase, lanzamento picado, imposible para Pamela. Cortan esta gran reacción, esta gran saída da segunda metade do Balonmán Cañiza, que vemos que aposta por un equipo similar ao da primeira metade. Perfecto robo de balón de Andrea Iglesias, que conseguiu robar e a mesma chegar ata a cociña e meter o tanto. Vemos ahora en precisión no Balonmán Cañiza, que estalle a costar ler esa defensa. 5-1, ese empurrón agora da primeira liña do Balonmán Tui, un empurrón excesivo que acaba con Lucía Afonso polo chan. Unha xogadora máis para o Balonmán Cañiza. Bueno, pois ahora con desventaxa, vamos a ver si transforman ou a defensa é capaz de frenar esta nova embestida do Balonmán Cañiza. Pois Sara Carril fixando, xogadora lendo esa superioridade zonal. Balón para Lucía, balón a extremo para Bego. Ese lanzamento a media altura polo Pau Largo, que transforma, que decíamos, esta xogadora ten unha calidade tremenda na definición. Vamos a ver a que nivel estamos neste balonmán que estamos vendo, que a mí me parece un nivelazo, que é un xogo moi rápido, moi forte, con mucho ímpetu. A que nivel estamos comparativamente con todo o resto de España, Pablo? Venga, anímate. Comparativamente non sei, pero desde logo un nivel boísimo. Non tampouco queremos aquí comparar con outros. Tremenda calidade de Marta Rodríguez con ese lanzamento parabólico por enriba da porteira, que nada pode hacer e non pode tirar máis axustado. Precioso, fermoso ese gol. Me comentabas o nivel, Pablo. Un nivel que podría estar a altura de calquer outro lugar. A verdade é que demostrando que poden competir a calquera cando vemos agora o tiro na madeira da extremo de Balonmán Cañiza. Un novo erro de Bego, que non nos ten acostumados a esos erros de lanzamento, pero que agora non é capaz de transformar. Efectivamente, apenas temos tempo para comentarios, porque isto vai a un ritmo frenético e xa está atacando o Balonmán Tui. Estamos a falar de que a diferencia no marcador é bastante amplia, pero o Balonmán Tui está xogando a un moi bo nivel, tal vez con alguna precipitación, pero que a nivel do Balonmán Cañiza é unha cousa dunha categoría superior. Novo balón para Bego no extremo dereito. Esta vez sí que consigue transformar nese lanzamento sobrio ao Pau Longo. Eu creo que é un erro deixar espazo no exterior esquerdo do Tui, porque Bego é unha xogadora que sabemos que é a segunda máxima goleadora do seu equipo. Eso
ten a súa razón, non é unha xogadora que define moi ben e que non lle tembla o pulso. Sí, está facendo moito dano esta xogadora. Temos unha nova infracción. 2 minutos para Sofía, que ten que visitar o banquillo. Outra vez superioridade para o Balonmán Tui, pero o Balonmán Cañiza que parece que non cede terreo incluso con unha xogadora menos. Impón un ritmo tan alto e ten un nivel tan alto e unha intensidade tan alta nas súas xogadoras que parece que é indiferente do número de efectivos que tengan na pista. Efectivamente, estamos vendo un balonmán de primeira calidade e animar a toda a xente a que siga estes partidos que se retransmiten a través das redes da Federación. Vemos a defensa do Balonmán Cañiza que se multiplica con esa mobilidade, pero non é capaz de tapar esa zona do pivote no que Sandra consigue transformar e aproveitar esta superioridade. Sí, perfecta conexión aí central pivote que logra recortar distancias o Balonmán Tui. Vemos que o Balonmán Tui mantén esa defensa 5-1 que tamén está a traballar Sonia no avanzado. Ese balón para o extremo que enmalanza ao corpo de Noé e o Balonmán Tui que sae a cabalgada no contraataque. Balón escorado para Nerea e detén Pamela con ventaxa con ese lanzamento pechado. A verdade é que ese lanzamento para unha diestra é moi complicado e tan cerrado, pero que o Tui segue sen baixar os brazos, vai loitar ata o final e o está demostrando. O Balonmán Tui que non quere rendirse, que planta cara coas súas armas, con erros e con acertos, pero sempre pelexando ao 100%. Sin embargo, estamos vendo como o adestrador do Club de Balonmán da Cañiza está pedindo calma ás súas xogadoras, e pide tranquilidade, leva moita ventaxa e non quere erros e pérdidas de balón innecesarias. Especialmente en esta situación de inferioridade na que temporalmente ten unha xogadora menos, que o convinte para o equipo é esperar que pase o tempo e recuperar efectivos. Tamén vemos que a defensa do Tui nesta última acción defensiva aumentaron a súa profundidade e pode provocar máis erros no Balonmán Cañiza. Perfecta agora a penetración de Nerea Míguez, colocando o lanzamento aquí vemos a escadra baixa izquierda. Vamos a continuar. Cañiza, que recupera a súa sétima xogadora e comeza a construir agora. Se cruce con pivote. Balón para Lucía, ese cambio de posición para Sara Carril, que intenta transformar ese lanzamento en apoyo que golpea no Longueiro. E rebota o balón para Samarelas. Pois temos unha nova oportunidade de recortar a ventaxe que está levando o Club Balonmán da Cañiza. Ese lanzamiento de apoyo que pena. de Nerea. Unha mágoa ese pau. Rechace a Benxamina do equipo Alba Afonso. Alba que está en todas, en ataque, en defensa, aportando moitísimo ao equipo. Ese remate de voleibol da xogadora do Balonmán Cañiza que recibiu falta no momento de recepcionar ese pase, e as árbitras que consideran que eso é un novo 7 metros. E Sara Carril, que eu creo que se lle deixan lanza hasta sen porteira. Vemos ese lanzamento e engana a porteira, pero balón golpea no pau e rebota para o Balonmán Tui. É noticia que esta xogadora falle un 7 metros. Vemos esa acción defensiva na que se queda enganchada Lucía Afonso, non entende a decisión das colexiadas. Si, aí vemos a repetición, algo violenta igual esa Dúas falta. xogadoras fixeronlle unha entrada boa. Quedouse enganchada demasiado tempo. Efectivamente. A súa rival. Nova superioridade para o Balonmán Tui. Vemos que xoga agora Nerea no central para Andrea, ese cruce con pivote, esa permuta para que Andrea encare no centro da defensa, ese lanzamento, defensa interior da xogadora vermella e un novo 7 metros. Falábamos de que o partido podía decidirse nos lanzamentos de 7 metros, vendo a cantidade deste tipo de sancións que se acadaron na primeira metade, e parece que segue así, non? As defensas están apretando moito. E que se entra este gol ponse a menor distancia que leva en moito tempo. Efectivamente. Agora o lanzamento non demasiado forte na 6 escadra goles. dereita. Aí
Veremos a repetición. Vamos a ver a repetición do penalti. Aí o temos. Perfecto o lanzamiento. Ese paso de Pamela hacia dereita, con lanzamiento a esquerda, moi ben Marta Rodríguez, enganando a porteira do Balonmán Cañiza. Decíamos, unha pequena reacción do Balonmán Tui, que veremos se é capaz de darlle continuidade ao longo desta segunda metade, de poñerlle un pouco de emoción. Ese lanzamento do extremo dereito de Bego Ibáñez, unha vez máis, que consigue transformar. Perfecta circulación de balón ahora do Balonmán Cañiza, que acaba o extremo e gol. Y vemos ese armado en rectificado de Marta Rodríguez, que vale para todo esta rapaza. Unha transición rapidísima de balón e un gol que sube o marcador poñendo o número 16 a 23 neste momento do partido, cando van 9 minutos xa deste segundo tempo. Marta Rodríguez, unha xogadora que vendo Balonmán Sar, e que é unha xogadora moi versátil, non pode ocupar varios postos da primeira liña, ten recursos como lanzamento exterior, como un contra un, como ese lanzamento en rectificado que acabamos de ver. É unha xogadora que tamén lanza 7 metros, é unha desas xogadoras que todo adestrador quere ter no seu equipo. Sí, unha xogadora casi universal, poderíamos decir, no Balonmán Tui, en calquera posición. Pues ese robo de balón de Andrea, que está en todas. Ese balón que intenta xogar coa súa compañeira. Balón para Marta Rodríguez, que busca ese lanzamento por enriba. E Pamela, que consigue detelo e vence arriba. Non puido esta vez marcar o lanzamento, e vemos a repetición. Perfecta a parada de Pamela. Quedouse un pouco curta Marta Rodríguez nese lanzamento. Sara Carril, que ataca, continuidade para Carla, balón a extremo a Bego de novo, unha vez máis, castiga de novo Pao Longo con ese lanzamiento que non é capaz de ler. A extremo dereito, que non perdoa ni un só lanzamento. Pues agora o ataque posicional do Balonmán Tui. Veremos é capaz de conseguir unha ventaxa. Balón para Sandra, defendida por 3 xogadoras. Tres xogadoras que intentaban parala e non o conseguiron. Ata que un contra un, ese lanzamento. Un quiño alto. Lanzamento que recibe. Considera falta a árbitro. Ese desequilibrio que fai que Nerea non poida precisar o lanzamento. Volve a intentalo o club de Tui. Ese cruce con extremo. Sonia, que va ao doble pivote. Atención, ese un contra un de Andrea na zona exterior. Falta, reconstrúe o Balonmán Tui. Un contra un, balón para Nerea, que filtra balón a pivote. As árbitras decretan que non pasou nada. E balón en velocidade para o Balonmán Cañiza, que agora se precipita. E ese é un novo robo de balón de Andrea Iglesias. E ademais parece que levaron un bo golpe e se levantaron como si nada, porque a min dende aquí daba a impresión de que chocaban cabeza con cabeza, casi. Son duras, a verdad, choque Pablo. Violento, pero aquí non hai espazo para dor, para queixarse. Estábamos vendo esa repetición desa xogada anterior da falta. Seguimos en directo. Xa saben que gracias á Federación Galega de Balonmán e todos os patrocinadores poden vostedes ver estos partidos de xeito impresionante a través do streaming. Solución Ibáñez de novo no extremo dereito para rematar ese ataque posicional do Balonmán Cañiza. Tempo morto solicitado agora por Jacobo, adestrador do Balonmán Tui, para rearmar as súas filas. Efectivamente, un momento de relax dos poucos que ten o partido, porque a verdade, Pablo, isto non damos feito, non damos narrado, porque ten un ritmo trepidante, vai a toda velocidade. Bueno, pois é interesantísimo este xogo que estamos retransmitindo dende o Polideportivo de San Paio de Tui, que bueno, pois evidentemente nos hubiera gustado estar no pabellón grande, pero está en obras, non se podo facer, e aquí en directo, gracias á Federación Galega e a todos os patrocinadores, están podendo disfrutar deste emocionante encontro. Vamos a esperar este tempo morto, que o único o que lle vai dar é ese descanso
de minutos para colocar e recolocar as xogadoras e facer que, bueno, creo que a tranquilidade que pedía o adestrador do Cañiza para que con esa ventaxa que leva no marcador non expoñan tanto o balón e non expoñan tanto nas xogadas de ataque. Sí, anticipábamos ao comezo do partido que ia ser un partido un ritmo alto, con dous equipos acostumados a basar os seus encontros en defensas boas con transición rápidas. Nesta situación o Balonmán Cañiza tal vez encontrese máis cómodo e de aí a ventaxa que están a ter no partido. Reanuda ese xogo o Balonmán Tui, construindo con ese desmarque da pivote, ser un contra un de Nerea que consigue chegar ata 6 metros e considera que recibe falta, mas as árbitras non están de acordo, deixan seguir o xogo. O ataque do Balonmán Tui que non consigue o éxito dos 7 metros e veremos se o Balonmán Cañiza é capaz de transformar esta posesión con ese cruce, balón para Carla. Carla, recordemos que ven dunha lesión no cello, unha recaída dunha lesión anterior da temporada pasada, pero que parece en perfectas condicións. Era dúbida ata o último momento a súa participación neste encontro, pero unha xogadora moi importante para o seu equipo. Vemos esa acción confusa por parte do Balonmán Cañiza. Balón para Begoña Ibáñez. Situación de perfecta defensa agora do Balonmán Tui, que acaba provocando unha pérdida do Balonmán Cañiza en unha sanción de 2 minutos. Begoña, que parece ser que pisou o área, protestou a acción e as árbitras que non permiten este tipo de comportamentos, este tipo de reclamacións airadas, mandan a Begoña ao banquillo a que reflexione estos 2 minutos e que pon en ventaxa numérica de novo ao Balonmán Tui. Pois continuamos coa emoción deste partido narrado por Pablo Blanco e tamén, como non, por Pablo Gándara, meus dous compañeiros que están facendo de maravilla. Seguimos, Pablo, boa parada da portera de Cañiza. Ese balón para Sonia, extremo esquerdo do Balonmán Tui, que non chegou en velocidade, o que sí que entrou en velocidade, en Nerea, que penetra como un coitelo na manteiga e consegue transformar e recortar distancias. Aí temos a repetición magnífica do noso equipo de realización que nos puña esa repetición desa entrada fenomenal. Seguimos co directo, Pablo. Nerea Míguez agora mesmo que está tirando do Tui en niveis ofensivos. É un novo ataque de Sara Carril que non fai. Vemos a repetición do gol aí, perfecto, esa execución. Digamos que Sara Carril non fai rens, é unha nova acción de Nerea. E outro gol, outra acción rapidamente, isto non damos tempo, aí vemos a repetición deste último gol para poder velo con calma, gracias a noso equipo de realización que nos permite a xente que estamos vendo a través da televisión, a través do streaming, podemos visualizar, porque aquí en directo é imposible prácticamente visualizar todo o que ocurre no campo. Vemos ese lanzamento agora de Enma, que consigue transformar polo pao largo. Vemos que a defensa do Balonmán Tui transformase para unha defensa mixta de Sonia sobre Sara Carril, a lateral esquerdo. É un novo tempo. Sí, descanso, pausa de hidratación. Temos esta pausa de 2 minutos. Vamos a por unha poquinha de publicidade e seguimos coa narración deste encontro emocionante. Oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back, she said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, ooh, shut up and dance with me. We were victims of the night, the chemical, physical kryptonite. Helpless to the face and the fading light.
My discotheque, Juliet, teenage dream. I felt it in my chest as she looked at me. I knew we were bound to be together, bound to be together. She took my arm, I don't know how it happened. We took the floor and she said, oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said, you're holding back. She said, shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said, Pues ya estamos en directo de nuevo e aí temos o partido en marcha, Pablo. Vemos que o adestrador do Balonmán Cañiza considera que Pamela acabou o cupo de paradas de hoxe, deu cambio na portería para que entrara a xoven portera Alexia Penabella, que dai o relevo a grandísima porteira Pamela, e o Balonmán Cañiza que segue a ser unha defensa férrea, sólida. Ese un contra un aí de Andrea, balón precipitado hacia pivote, que cambia de mans. O Balonmán Cañiza que agora parece que pon un pouco de pausa, manexando esa ventaxa. Alba buscase un contra un, quedase sen opcións, xoga atrás hacia Carla. Sara Carril de novo hacia o extremo esquerdo. Parece un pouco atascado agora o ataque do Balonmán Cañiza, pero Carla consigue colarse entre esas dúas defensoras e consigue un novo 7 metros, que parece que non vai ser Sara Carril a encargada de finalizalo. Collo balón Begoña Ibáñez. E tamén cambio agora na portería do Balonmán Tui, sale a intentar parar o 7 metros Lucía Cruces. Lucía Cruces unha nova xogadora, variante na portería do Balonmán Tui, a ver se é capaz de contrarrestar a calidade de Begoña Ibáñez. Vemos que a piques está de detelo o lanzamento. Adiviña o lado ao que ia, pero non consigue detelo. Vemos a repetición. Adiviñou, pero non conseguiu detelo o lanzamento. E mentras tanto xa temos o balón no outro lado do campo e xa está en defensa funcionando o Balonmán Cañiza e atacando o Club Balonmán Tui. Rápidamente unha contra, tiro e boa parada tamén da porteira da Cañiza. Ese lanzamento de Sonia de extremo esquerdo que consigue deter a Alexia na súa primeira intervención do partido e que pon aínda máis difícil a remontada do Balonmán Tui. Esa Sara Carril rodeada de defensas. Cada vez o partido decarase máis para o equipo visitante. E agora nova pérdida do Balonmán Cañiza, que permite unha subida rápida contra-ataque do Balonmán Tui. Ese balón sen dono no área, saca a porteira e Andrea que busca pelexa. Como non pode ser doutra forma cando viste o amarelo do Balonmán Tui, pero que non é capaz de superar as defensoras do Balonmán Cañiza. Atención, esa saída de Carla, ese robo Unha moi boa anticipación, unha moi boa anticipación. Mirou o pase e xa saliu rápidamente porque sabía que iba a tirar ali o balón. Moi inteligente aí Carla nese robo. Esa saída ao impar tan característica deste equipo da Cañiza, que consigue recuperar o balón, que parece que intenta superar ese un contra un. O Balonmán Cañiza que decíamos que pon un pouquiño máis de pausa, algo que parece que Valles convir agora que o partido está entrando no tramo final. Ese un contra un de Carla, que consigue un novo 7 metros. Parecía que o balón escurríase entre as mans, pero as árbitras que ven esa falta, esa infracción, é un novo 7 metros que, como non, se dirixe a lanzar Begoña Ibáñez. Pois unha nova oportunidade para o equipo da Cañiza e gol. Agora consiguen ganar a Noé, cruzar o lanzamento. Noé que vai ser ao seu lado dereito, de Begoña que tira ao esquerdo e consegue sumar un gol máis para o seu equipo. Máis 11 agora para o Balonmán Cañiza, pero Tui que sigue atacando con forza, sigue intentando recortar distancias. E agora golpe franco. O Balonmán Cañiza, esa máquina de apisonar rivais. Atención, ese balón para Noé, para Sonia no extremo esquerdo, polo pau curto, que a piques estivo de deter Alexia, pero que balón que entra nas redes, pon a distancia de 10 goles no marcador.
Moi ben ese avanzado de Sonia. Sola contra o mundo. Consigue controlar o balón. Alba que yo arrebata en falta. É moi bo repliegue agora do Balonmán Cañiza, que consigue cortar ese contraataque e obrigar ao Tui a atacar en estático, que é un xogo que está moi cómodo o Cañiza defendendo en estático. O Balonmán Cañiza que está cómodo sempre, con esa intensidade, con esa profundidade, con ese traballo defensivo, facendo impares e imposibilitando a circulación de balón do equipo contrario e xerando esas dudas, ¿no? Como accións como esta na que non consigue robar o balón pero si o toca. Vemos unha nova vaselina de Marta Rodríguez, que esta vez non é capaz de transformar, e o Balonmán Tui que empeza a quedarse sen fuelle, parece, Pablo. Sí, está quedando xa sen idea, está probando todo. É un Balonmán Cañiza que está sendo aplastante e non lle deixa ninguna gota para remontar o partido. Falábamos desa profundidade de banquillo na primeira metade, que conforme pasan os minutos empieza a ter un valor cada vez máis trascendente no partido, e as xogadoras que chegan frescas e consiguen este tipo de lanzamentos con ese armado baixo nun lanzamento inapelable por o pao largo. Impresionante Ana Rodríguez con esta finalización. Temos novo tempo pedido para tempo morto pedido para recapacitar os entrenadores sobre o xogo que están facendo as súas xogadoras neste interesante, emocionante partido que estamos retransmitindo para todos vostedes en directo a través do streaming da Federación Galega de Balonmán. Pois seguimos en este momento ese resultado de 30 goles para a Cañiza e 19 para o Club Balonmán de Tui. Pois é un momento de reflexión entre os equipos, as xogadoras e os seus entrenadores, mentras vemos a repetición de algún das xogadas que daban eses goles. Esta vez non ya tirou por baixo, senón que por arriba botou a xogadora e polo tanto quizás sorprendeu a porteira do Club de Balonmán, do Club Balonmán da Cañiza. Sí, nesa acción Alexia tal vez amosou demasiado espazo no pau corto, aproveitou no moi ben Sonia ese extremo esquerdo. Vemos que Jacobo, adestrador do Balonmán Tui, intenta utilizar todas as súas bazas con este tempo morto, un último intento de aproximarse no marcador. Recordemos que pode ser importante ese gol a verás na clasificación final, aínda que non sexan capaces de gañar o partido, poden recortar distancia, telo máis fácil para ese partido de volta no pabellón da Cañiza. Vemos ese lanzamiento de Andrea que se marcha por un pouco por encima da portería. O Balonmán Cañiza con esa transición rápida. Carla que busca esa superioridade zonal. Balón ao extremo dereito para Ali Carballo. Vemos agora o Balonmán Tui que proba un ataque cun atacante máis, probando todo o que lle queda para intentar recortar distancias, xa que é moi importante a diferencia de goles. Efectivamente estamos vendo como, bueno, pois agora parece que incluso o equipo de Tui pasa máis o balón, mantén máis tempo, pero como en esta ocasión perden nese pase de transición e acadan un gol máis en contra. Ese bonito lanzamento de Carla que, como ben decíais, o Balonmán Tui que está a quemar todas as naves, intentando usar todas as ferramentas posibles para intentar arriscar e recortar esa ventaxa, pero parece que a estrategia cambiou. Agora ese novo 6 contra 6. Era un xogo un pouco perigoso xogarse en porteira e agora opta por algo máis tradicional de xogar 6 contra 6. Esa ventaxa de 13 goles para o Balonmán Cañiza, que intenta contrarrestar o Balonmán Tui. Balón para o extremo dereito, Marta Rodríguez, ese lanzamento en rectificado e que Alexia é capaz de ler moi ben, detén o lanzamento. Balón para o Cañiza. Unha moi boa parada da portera da Cañiza que o celebra xunto co banquillo. Decir que estamos no minuto 23, que quedan 7 minutos de partido. Alexia, a porteira do Cañiza, que ten 17 anos, aí onde a vedes.
que está a demostrar un saber facer impresionante baixos paus. Lanzamento errado agora por parte do Balonmán Cañiza. O Balonmán Tui que construe de novo ese extremo dereito con Marta Rodríguez. A solución Rodríguez. Balón no centro para Nerea Copón. Moi boa defensa agora do Cañiza, que está sendo como un muro para Balonmán Tui. Un auténtico muro vermello no pabellón de Tui. Balonmán Tui que está a loitar. E nova pérdida agora do Balonmán Tui, que está tendo uns minutos un pouco de baixón, que permite ao Cañiza aumentar aínda máis distancias. Chegamos aos últimos 6 minutos do encontro. O Balonmán Tui que empeza a esgotarse as enerxías. Ese balón para Lucía, esa finta na que perde o balón. Vemos a enerxía que lle queda ao Balonmán Tui para construir esta transición por parte de Marta Rodríguez. Quédase sen opcións. Balón para Andrea que busca portería. Ese balón para o pivote Sandra. Recibe a falta. É un Balonmán Tui que segue doitando, pero non acaba de solucionar esas accións. Moito coraxe por parte do equipo local, que sigue a loitar a pesar das circunstancias. Ese balón da xovencísima extremo dereito do Balonmán Tui, que se marcha polo pau corto. Esa xogadora, Sí, unha xogadora moi xoven, Carolina, que é juvenil e que ten unha gran proyección no futuro. xuventude insultante neste encontro, con xogadoras como Carolina no extremo dereito, gran calidade nesa zurda, e como Alba Afonso, 16 anos na primeira liña do Balonmán Cañiza. Un relevo xeracional que parece estar garantizado nestos dous equipos. Vemos la repetición de ese último tiro que pega no poste, un bo tiro, pero que non tivo premio. Ese característico lanzamento de Ana Rodríguez. E de novo agora hai cambio na portería tudense. Sae Lucía Cruces de novo a intentar frear a oleada de lanzamentos do Balonmán Cañiza. O partido que perde un pouco o ritmo, ese balón perdido tras a portería, ese golpe franco que saca Sandra. Vai o banquillo para ese cambio. Jacobo que está a facer agora trocos, intentando dar minutos e cambiar a situación de partido. E o Balonmán Cañiza que segue ao seu, apretando con esas defensas impares. Ese balón directo a extremo. Sae o balón, Andrea que golpea o balón no pé. Saca o Balonmán Cañiza intentando aproveitar esa deficiente repliegue do Balonmán Tui. E transforma Ali Carballo. Vemos la repetición, como entra a xogadora por debaixo das pernas. Mete o partido. Rápidamente transición. De novo fallo. Perdeu o balón de novo o Club Balonmán Tui. Vemos a repetición desta última xogada, como foi por fora. E xa estamos na portería do Balonmán Cañiza, atacando o Balonmán Cañiza na portería do Balonmán Tui. Alba Afonso impondo un pouco de calma na construción dese ataque. Vemos ese doble pivote, busca o espazo, xoga moi ben co pivote, pero o balón que escápase a cara ao interior da área. El balón para Balonmán Tui, sale Marta Rodríguez con forza. Esa transición rápida para Andrea que non necesita moito para conseguir colarse, pero recibe a falta de Sara Carril, que con forza é capaz de deter ao seu rival. Entrando xa nos últimos compases do partido, apenas 2 minutos para o final do encontro. O Balonmán Tui que sigue loitando e sigue intentando recortar distancias. Vemos a Andrea 7 metros. Consigue penetrar entre V2, consigue ese 7 metros. E aí vai Ana tamén a intentar convertir. Ese lanzamento que golpea no pau. Balón de novo para o Balonmán Cañiza, que transforma todo o que toca nun contraataque. Balón para Iria e o balón que se escapa. Estábamos vendo esa repetición, mentras en directo a xogada unha perda de balón tamén do Balonmán Cañiza. Novo ataque de Tui e gol. Magnífico gol de Tui. E chegou esa forza da natureza, que é
Marta Rodríguez. Aí temos a repetición do último gol, perfecto na súa execución. Perfecta definición de Marta, un lanzamiento potentísimo. Hay que avisar a las autoridades de Tui que revisen esa portería después de este lanzamiento. O balonmán Cañiza, que está a construir de novo o seu ataque con esa defensa presionante do balonmán Tui, intentando contrarrestar estos últimos minutos o poderío do balonmán Cañiza. Ese 1 contra 1 de Lucía, que sufre un agarrón que non pode terminar de outra forma que con unha exclusión para Ana Pereira. Aí temos a repetición desta última xogada. Unha acción moi clara na que Ana Pereira queda agarrando a Lucía. É un novo 7 metros. Vemos agora a Ana Rodríguez, a encargada de transformar, a Alba Afonso. Consiguen ganar a porteira do balonmán Tui e transformar. Vemos a repetición desde outro ángulo. Aí temos ese gol. É increíble a seguridade desta xogadora que con só 16 anos colle a responsabilidade de lanzar ese 7 metros. E xa non só iso, durante todo o partido ha tenido un peso importantísimo no xogo do seu equipo. Entramos agora justamente xa no último minuto, cando hai agora golpe franco a Claudia Martínez. O balonmán Tui construindo posiblemente o seu último ataque deste partido. Ese lanzamiento da xogadora número 17, Claudia Martínez, que se marcha palo longo. 30 segundos para finalizar este encontro. E o balonmán Cañiza que quere rematar o partido con un último ataque e non darlle oportunidade ao balonmán Tui. Vemos a Alba para Lucía, súa irmán. Alba de novo cambia o sentido da circulación. Balón para Lucía, que entra na área e lanza por arriba. Ese lanzamiento transforma. Un gol máis para o balonmán Cañiza. Número 35, aí o temos repetido. Perfecta execución, Pablo. Lanzamiento acrobático. Remata o partido. No, hai un Pero non se vai tirar ese lanzamento. Non se tira xa. Golpe franco, aplausos entre as xogadoras. Temos que destacar dúas cousas para mí importantes. A primeira, un partido en tempos de Covid, un partido no que hai que ter moitas cousas e moito cuidado, e aquí se tuvo neste campo, neste pabellón, e despois a deportividade. Pablos, a ver, falarme un pouco de como vistes ese partido. Eu destacaría o ritmo e intensidade que nos ten acostumado o balonmán Cañiza, que pon a maquinaria a andar, é imparable, auténticamente imparable. Leva máis dun ano sen ceder un só punto nos seus partidos. Admirable a capacidade de loita dun balonmán Tui que, a pesar de verse por debaixo no marcador, vendo que o Cañiza estaba a impor o seu ritmo, estaba sendo superior, pero mantivo ese nivel de loita, esas variantes que plantexou o entrenador para intentar cambiar o partido, esos recursos que loitaron ata o final. O balonmán Tui, que creo que vai dar moita guerra de aquí a que acabe a temporada. Queda moito que remar, terá as súas oportunidades. Recordemos que é o primeiro partido que perde o balonmán Tui nesta temporada, e veremos se mantén este ritmo de lucha que eu creo que lle vai dar moitas alegrías. Bueno, pero perdeu este partido, pero con un gran equipo de balonmán, que é o balonmán da Cañiza, verdade, que é un equipo forte, un equipo con xogadoras moi fortes e que amosan unha forteza importante, Pablo. Moi difícil penetrar esa defensa que tiña preparada o equipo da Cañiza. Sí, es que o Cañiza é un equipo que non dá tregua en ningún momento, tanto pode atacar como defender, un xogo rapidísimo, e o Tui sabía que iba a ser un partido complicado, e o último hasta o final, pero ao final os dos puntos tironse cara ao lado visitante, cando vemos agora o saúdo do equipo local a súa afición. Bueno, pois vamos a traer aquí hasta o posto de comentaristas, a ver se podemos traer as entrenadores destes dous equipos, porque queremos primeiro felicitalos aos dous, felicitar aos equipos, a Jacobo e a Emilio, a ver se os podemos ter os entrenadores dos dous equipos que se enfrentaron esta tarde noite aquí no pabellón Sampaio da Cañiza. Verdade que un partido de balonmán fenomenal, Pablo, un partido disputado,
con un claro vencedor, pero que non deixou en ningún momento de ter un equipo como de Tui loitando ao máximo. Sí, dende logo, es que o Tui caracterízase por iso, por ser un equipo moi loitador, que non deixa ninguna xogada, nin un ataque por non dá a outro equipo, e que a verdade é que o está demostrando, o demostrou hoxe e o vai seguir demostrando en futuros partidos, en la que estos 2 puntos non se quedaran na casa. Efectivamente, sabemos que o último partido do domingo que estaba previsto para o domingo pasado, que era na casa do Cañiza, foi suspendido, aplazado, e por lo tanto se estamos aquí neste encontro de, bueno, pues donde están vendo vostedes como se están fotografiando as xogadoras da Cañiza, precisamente como recordo deste gran partido que celebraron hoxe. E temos xa a Jacobo colle micro. Jacobo, bueno, te miramos loitar aí, gritar, pedir calma en algún momento ás túas xogadoras, porque evidentemente había como un pouquiño de precipitación, ¿no? Tal cual, la verdad que sabíamos que iba a ser un partido complicado y que había que pelearlo de principio a final, y yo la lectura que saco, que hemos jugado a rachas, 15 minutos muy buenos en el primer tiempo y después hicimos un parcial favorable, pero las pérdidas quizás hoy nos han costado el resultado. Yo creo que la lectura que saco de ahí fue las pérdidas y la poca efectividad de cara a portería. Bueno, yo quiero que destaques la lucha de tus jugadoras, que han luchado en todo momento. Estamos viendo alguna repetición de algunos de los goles que fueron con la fortaleza que vimos a las jugadoras del Cañiza, que realmente pues son muy fuertes, tienen una defensa muy férrea, que bueno, vuestro intento por romperla no fue todo lo bien que tenía que haber sido, y te vimos a ti pues en algún momento muy enfadado y pensando que lo podían haber hecho un poquito mejor. Sí, yo la verdad que lo que más caracteriza de mi equipo es la lucha, porque el año pasado me lo han demostrado. Sé que no nos han salido las cosas en ningún momento del partido, y eso pues en ciertos momentos nos ha frustrado tanto a ellas como a mí, pero bueno, es un partido y a seguir luchando, que la liga es muy larga. Bueno, pues muchas gracias, Rubén, muchas gracias por la amabilidad que habéis tenido, cómo nos habéis tratado también aquí al equipo de retransmisiones, y nada, desearos lo mejor para próximos partidos y nos volveremos a ver. Gracias a vosotros por darle importancia al balonmano femenino. Gracias. Muchas gracias. Venga. Bueno, pues era o adestrador do equipo de Tui, que, bueno, pues subiu aquí a noso lugar de comentaristas. Vamos a ver si podemos tamén facer o mismo co adestrador do equipo da Cañiza, con Emilio Barciela. Tamén si podemos preguntarlle que opina de como foi este encontro. Vamos a recibir aquí xa a Emilio. ¿Qué tal? Enhorabuena, Emilio, por este triunfo. Muchas gracias. Un triunfo que va para Cañiza. Sí, eso tratábamos de llevarlo para allí, para seguir en la dinámica que lleva este equipo. La temporada pasada no perdió ningún partido y esperamos que esta temporada sigamos con la misma dinámica. Yo he cogido el equipo ya en la primera jornada de liga, que yo no era el entrenador, pero el entrenador por motivos profesionales tuvo que dejar el equipo. Me han llamado y yo a la Cañiza voy encantado. Pues lo has echado, tus jugadoras lo han hecho fenomenal, magnífico, y un triunfo que yo me imagino que queréis dedicar a vuestro presidente por el reciente fallecimiento de su madre, y que estará pues ahora disfrutando a través de la televisión de este encuentro, pero dedicárselo a él, el triunfo también, y a Juan de Dios Román, que también un gran hombre del balonmano, que ha luchado siempre y defendido al balonmano. Sí, en primer lugar eso, a Rubén, que yo cuando me llamó él le dije que lo tenía que pensar para volver allí, pero yo he estado 3 años allí en el equipo masculino, después por motivos, bueno, lo he dejado, pero he quedado encantado, y eso, queremos dedicárselo a Rubén y a toda su familia, ya que está en general toda su familia está muy involucrada en el balonmano allí en la Cañiza. Y pues eso, Juan de Dios, que yo por suerte lo he conocido en el curso de entrenador nacional en
en Madrid, ya hace 20 años que lo he quitado y estaba él por allí y lo he conocido, y pues también he ido a ver algún partido cuando estaba en Ciudad Real, y una gran persona y que ha hecho mucho por el balonmano, y es esas personas que se van a echar de menos, pero también gracias a él el balonmano es lo que es. Efectivamente, y siempre lo será. Pues enhorabuena, muchas gracias Emilio por estar con los micrófonos de esta retransmisión, y nos volveremos a ver en el campo. Pues muchas gracias, y hay que echar más balonmano femenino. Efectivamente, muchas gracias Emilio. Bueno, pois xa saben vostedes, máis balonmán femenino, estas guerreiras que a verdade o fan de maravilla. Nos despedimos aquí desta retransmisión e vamos a pedirlle ao noso compañeiro Pablo que, bueno, pues nos faga un rápido resumen deste partido e fagamos xuntos esta despedida. Pois o balonmán Cañiza impón a súa forza, esta maquinaria de gañar partidos que é o balonmán Cañiza, que ten unha dinámica altísima, eu diría que de unha categoría superior, e que por circunstancias do balonmán non acabou nun ascenso a temporada pasada. Todos sabemos que a temporada tuvo que rematar antes de tempo e saiu por ramas inesperadas, que este ano o seu obxectivo non é outro que acadar ese ascenso na pista, e por iso está poñendo esa intensidade, non? E o Balonmán Tui, un equipo que ha ofrecido moitas alternativas de xogo, cambiando o sistema defensivo, atacando con 7 xogadoras, pasando a defensa mixta, pouco pudo hacer ante un Balonmán Cañiza que hoxe demostrou un nivel aínda superior ao que nos ten acostumados. Bueno, pues moitas gracias Pablo Blanco, e ahora Pablo Gándara, que estuveche aquí tamén con nós. Moitas gracias por os teus comentarios. Nada, un resumen moi rápido para ti do que foi este encontro. No, pois o que dicía Pablo tamén, o Cañiza non deu opción a outra cousa, sabíamos que iba a ser un partido complicado, así o demostrou o Cañiza, pero Tui tamén intachable a súa acción neste partido de hoxe, e que promete ser un rival moi importante ao longo da Liga. Bueno, pois moitas gracias aos dous, moitas gracias ao equipo de realización, aos compañeiros todos do equipo de transmisión, e á Federación Gallega de Balonmán por creer no balonmán, por suposto, pero por creer tamén de que isto ten que chegar a todos os fogares neste tempo de pandemia, neste tempo no que a xente non pode estar co balonmán, o balonmán está coa xente. Noraboa tamén á Federación Galega de Balonmán e ao seu presidente. E nos volveremos con todos vostedes. Un saúdo dende Tui. Oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, ooh, shut up and dance with me. We were victims of the night, the chemical, physical kryptonite. Help us to the face and the fading light. Oh,
I realize